Precisamente, parte desa achega do Fondo de Compensación Ambiental foi destinado á adquisición dun novo vehículo para o Grupo de Apoio a Emerxencias Municipal, o GAEM. Trátase dunha furgoneta totalmente equipada para poder afrontar calquera emerxencia. Viñemos dende a Xunta de Galiza a coñecer en primeiro lugar este novo vehículo que se suma aos xa existentes ao parque móvil do Grupo de Apoio ás Emerxencias aquí da zona de Ribeira, un vehículo moi necesario para apoiar as labores de protección civil e prevención das emerxencias que realiza este grupo e que polo tanto vai a dar un apoio moi importante a esas labores de prevención e extinción de incendios, control de vertedurías, de puntos limpios, e funcións de retirada tamén de niños de vespa velutina. A directora xeral aproveitou tamén a súa visita a Ribeira para anunciar unha nova achega da Xunta para o acondicionamento e a mellora da que será a futura base do grupo de emerxencias, onde se investirán uns 40.000 euros e que permitirá poder liberar a actual sede nos baixos do concello. Acabamos agora fai uns días de resolver as ordes, a orde de infraestructuras de uso público e o Concello de Ribeira vai a ser beneficiario dunha das axudas para seguir mellorando as instalacións do GAEM deste grupo de emerxencias, ampliálas e melloralas e dotalas de mellores servicios. Conocía perfectamente a Administración a carencia de instalacións do GAEM e por iso agora estaba anunciando a directora xeral esa axuda para a infraestructura por cerca de 40.000 euros, que é un paso importante para o posible traslado xa definitivo do que é o GAEM. Pero, bueno, calqueira sabe que dentro das infraestructuras pois temos prácticamente carencias importantes dentro do propio Casa do Concello, como é o propio arquivo, que ocupa pois máis de media planta da segunda planta do Concello, o cual o seu traslado ao que hoxe en día o GAEM permitiría un desafogo e os novos servicios que o Concello igual está prestando en outros lugares.